Este é o estado no que quedaron os vehículos que a pasada noite protagonizaron un grave accidente mortal en Chantada. O saldo deste triste sinistro é o falecemento dun home duns 60 anos veciño de Porto Marín e unha muller ferida leve. Foi unha colisión frontal na 540 á altura do polígono industrial dos Acibros e os traballadores do Parque Comarcal de Bombeiros de Chantada tiveron que empregarse a fondo para deixar completamente libre e limpa a estrada. A muller ferida ocupante dun dos vehículos foi evacuada a un centro hospitalario. Segundo a información facilitada ao 112 Galicia, o sinistro rexistrouse ás 9:30 da noite, cando os dous condutores bateron de fronte e a vítima mortal quedou atrapada. Solicitouse a intervención dos bombeiros de Chantada para liberar o home, pero nada se puido facer por salvarlle a vida. Ademais destes efectivos, ao lugar do accidente acudiron os servizos sanitarios de urxencia, que só puideron confirmar o falecemento do home e trasladaron a ocupante doutro turismo para sometela a un recoñecemento médico. E tamén participou a Garda Civil de Tráfico. Por outra banda, dende o 112 Galicia pediuse a colaboración do persoal de limpeza e mantemento do Ministerio de Fomento co fin de retirar os restos que quedaron do accidente e restablecer as condicións de seguridade da vía. Preto da medianoite.